Este parque é maravilloso, realmente dunha calidade e dunha estética espectacular, que vai a dar servicio ás nenas e aos nenos e tamén ás persoas maiores, e que está situado neste colexio rural agrupado Mestra Clara Torres, da que eu son unha fan total, e non son unha fan total como presidenta da Deputación, que tamén o son como mestra, que exercín durante moito tempo. Síntome moi orgullosa do que estades facendo en Tui, con tantas transformacións que están construindo un Tui diferente, un Tui mellor, un Tui con máis posibilidades para as veciñas e veciños. O Concello de Tui non podía que ser menos que facer un investimento pois neste entorno moi necesario. Tamén repito, porque sustenta un sistema educativo realmente exemplar e de reconhecido prestixio no noso concello e tamén fora dele. A intención do goberno que o rematar esta legislatura, a casi totalidade dos parques estensa en perfectas condicións. Parques infantis nos que ademais agora nos proxectos de remodelación e de forma moi acertada por parte da concelleira se están incluindo tamén pois elementos biosaludables para persoas maiores, porque casi o peso demográfico está máis nas persoas maiores que nos nenos e nas nenas, e polo tanto pois tamén temos que pensar nese sector da poboación.